Mañá xoves ás 8 da tarde remata o prazo para inscribirse nos cursos que organiza o Consorcio Turístico da Ribeira Sacra dirixidos ao sector e que se iniciarán neste mes de novembro. Un deles está enfocado á mellora do inglés, será nas instalacións do Centro do Viño da Ribeira Sacra. Outro dos cursos estará centrado na cociña de outono e vai dirixido a persoas que traballan directamente na gastronomía dentro da hostaleiría. Este curso terá lugar no Colexio Monte Valiño de Pantón. O Consorcio tamén porá en marcha un curso de creación dun blog e de posicionamento e a terceira edición dunha actividade formativa sobre redes sociais. Todos os cursos son gratuitos, pero é preciso reservar praza e inscribirse. As persoas interesadas poden facelo por correo electrónico a través do enderezo aula.turismo@ribeirasacra.org ou nas oficinas administrativas do Consorcio, emprazadas na Casa Consistorial de Nogueira de Ramuín, na localidade de Luíntra.